O concello de Sanxenxo volve ser un ano máis o municipio de España co maior número de bandeiras azuis. A vila repite este ano os 17 estandartes conseguidos no pasado verán. Como é habitual, o concello celebra a consecución destes recoñecementos co izado da bandeira nun dos areais. Nesta ocasión, a escollida foi a praia de Foxos. Esta praia de Foxos, como podedes comprender, é unha praia moi especial, é a praia que ten a area de color distinta a todas as demais, e ao mesmo tempo está nun enclave magnífico, porque podedes comprobar aí que a nosa xoia da Coroña, que é a capela da Lanzada, todo ese entorno, é magnífico. Por lo tanto, o que queríamos facer é unha aposta neste sitio tan emblemático, porque Sanxenxo non é solamente praia, senón que tamén temos un patrimonio arquitectónico moi importante, un paisaje envidiable, non? Dende Sanxenxo sinalan como moi importante a consecución destas bandeiras, uns recoñecementos que aumentan a oferta do concello de Sanxenxo. Por supón de manter unha marca que é moi difícil, que é moi importante, pero supón que Sanxenxo está nun punto de que eu teño unha cousa que digo, se non intentas crecer, para manterte vas a disminuir, vas a baixar. E, por lo tanto, o que facemos todos os anos é tratar de ir crecendo pouco a pouco para manter os niveles de calidad, e con eso o que facemos é manternos líderes aí. O concello quixo agradecer o traballo de todos os profesionais que axudan a que estes recoñecementos sexan posibles, dende os traballadores do concello, os limpiadores das praias ou a policía local. Tamén resaltaron a importancia de poder contar con socorristas nun momento no que escasean. Que neste momento creo recordar que son 81 traballadores nas praias de Sanxenxo solamente para o socorrismo, e lamento que outros concellos non poidan telo porque hai falta de socorrismo, estamos sufrindo, falamos entre os alcaldes, eu falo con moitos alcaldes da costa de Galicia, e temos un problema que hai que resolver de alguma maneira, non podemos seguir todos os anos con este tema de que non se poidan cubrir en todas as praias de Galicia pois os socorristas, non? Ademais destas bandeiras azuis, Sanxenxo tamén conseguiu outros 6 recoñecementos para as súas sendas, 3 para os seus portos e 1 para un dos seus centros. A vila continúa sendo ambiciosa e agardan que nos vindeiros anos as praias de Nanín e Pampaído tamén poidan ondear bandeiras azuis.